Esta terra é Galicia. Está situada no punto máis occidental de Europa. A súa capital é Santiago de Compostela, un dos grandes símbolos culturais e religiosos, e berce do arte románico. Dende o medievo, Santiago e o Camiño son un dos principais referentes da vertebración europea, porque o Camiño é o lugar máis emblemático da transferencia cultural do continente. Galicia é terra dos mil ríos. Se lle chama tamén o bonsai atlántico polo seu pequeno tamaño e pola súa paisaxe de cor verde. Galicia conta con 1800 km de costa, dende a Guarda a Ribadeo. Os romanos creron que aquí era onde remataba a orbe e que un dragón durminte sinalaba o principio da fin que se coñece como a Fisterra. O seu faro ilumina unha das zonas con maior tráfico marítimo do continente. Os gregos ubicaron o mito das abundantes e ricas illas Casitérides nas nosas illas Cíes, un espazo incrible da costa galega que conta cun areal que foi elixido como o mellor do mundo, a Praia das Rodas. Galicia limita o sur con Portugal. A Guarda é o pobo costeiro máis fronteirizo e dende o alto do Castro de Santa Tegra, un dos moitos enclaves cos que a tradición relaciona Galicia coa antiga cultura celta, obsérvase o país veciño e o esteiro que conforma o río Miño. Galicia é unha terra de contrastes xeográficos. Existe a paisaxe atlántica meridional de augas cristalinas cunhas ondulacións montañosas de cor verde claro. É unha paisaxe interior como Caurelio Sancares, sobrecolledora pola súa inmensidade e polo silencio sixilo que estrican a alma. Pero tamén unhas rías no norte onde conviven a Praia das Catedrais co acantilado continental máis alto de Europa, que vixía os peregrinos que se dirixen a un santuario agreste simbólico para os cabaleiros da Orde de Malta, San Andrés de Teixido. Galicia é unha grande potencia pesqueira de Europa. Contamos con algunhas das empresas máis importantes do mundo neste eido e a nosa flota está esparexida por todos os mares. Vigo é o maior referente pesqueiro e a cidade máis populosa de Galicia. No seu porto e na súa lonxa é onde se realizan máis descargas de peixe e marisco fresco de todo o continente. Pero Vigo non só pesca. A actividade industrial conforma o temperamento laborioso dos seus habitantes e o seu carácter emprendedor, que fixo que o grupo francés PSA Peugeot Citroën instalase aquí unhas das súas principais fábricas de coches. Inditex, o holding ao que pertence a cadea de tendas Zara mundialmente coñecida, ten a súa sede central en Arteixo. Está situada a poucos quilómetros da Coruña, onde se atopa a Torre de Hércules, que é Patrimonio da Humanidade, un faro romano cunha estrutura neoclásica que parece que ilumina a expansión desta multinacional por todo o mundo. Todo isto é moito máis que Galicia, o país da saudade da morriña. A Catedral de Santiago e o seu corazón, as súas arterias son o Camiño e o seu cerebro as tres universidades. A Compostela, creada hai 500 anos, prepara miles de estudantes en distintas disciplinas para os retos futuros dun mundo en constante evolución. Na catedral están enterrados os restos do apóstolo. Miles de turistas visitan Santiago cada ano, pero maioritariamente chegan tras percorrer o camiño. Dende calquera punto de Europa e do Orbe, son millóns as persoas que deciden lanzarse á aventura do camiño.
son moitos os camiños que un pode lexir para chegarse a Compostela, pero ao final o resultado sempre o mesmo. A monumental praza do Obradoiro, que xunto coa catedral son os símbolos da majestuosidade e do carácter universal, aberto e tolerante de Galicia. E se queremos coñecer este país en toda a súa plenitude, temos que conectar coa Compañía de Radiotelevisión de Galicia. Fundada en 1984 pola Comunidade Autónoma, é o medio pioneiro no uso da lingua galega na súa normalización e é un servizo público que lidera a información de proximidade. Ten 4 canles de 24 horas, TVGA e TVGA2 en emisión terrestre e as canles para Europa e América por satélite, que son un referente para os centos de miles de persoas que conectan con elas diariamente, ao igual que coas 3 canles da Radio Galega e Internet a través da súa páxina web. Non hai un só acto ou fito de interese para as galegas e os galegos no que a Televisión de Galicia non estivese presente e dese puntual información sobre o acontecido. En actualidade, o principal arquivo da nosa memoria audiovisual e oral. Toda a creatividade existente no eido da ficción audiovisual e televisiva en Galicia conta cun soporte estratégico na Televisión de Galicia. Un sector audiovisual que demostrou que é capaz de competir con garantías en todos os mercados nacionais e internacionais, con series e películas de gran calidade premiadas en prestixiosos certames, e que é un exemplo de rigor, de solvencia e de capacidade empresarial. A Compañía de Radiotelevisión de Galicia e as galegas e os galegos forman parte do mesmo patrimonio cultural e humano. Entender Galicia sen a existencia dunha televisión e dunha radio pública sería impensable para os habitantes do noso país.